Neste programa, hai uns programas aí atrás, tiñamos unha sección que a xente, xente do público normal, poñámola aí nunhas sillas e contaba unha historia. E se non nos gustaba a historia, eu daba este botón e a xente caía da silla, sabes? Anécdotas, cousas que lle pasaran. Tuvemos que deixar de facelo porque todo o mundo contaba historias que parecían cancións de Herdeiros da Cruz. Era como, iba eu borracho para non sei donde, iba eu nun coche borracho se caímos. Tuvemos que deixar de facelo porque todo parecían cancións vosas. E deixémonos hoxe, xa que están eles, vámoslo facer a ver se podemos sacar unha canción. Ah, é falta nos falla. É falta nos falla, sí, sí. Entón metimos a xente que estaba aquí no público, xente anónima, ignorante da vida, a maioría, e que nos conta a historia que lle dea gana a él. E se vos gusta, deixámolo, e se non vos gusta, tedes aquí o mando. Isto é moi vicioso, non é darlle aí, deixar de que a xente conte a súa historia, vale? Sí, sí, sí. A ver se aparece unha letra para facer un novo tema. Falta, sí, vale. Non se descarte, eh? Venga, vamos, descarte, vamos a xogar, vamos co primeiro. Xa vos digo cascaras. Hola, moi boa noites. Está acojonado, eh? Boa noite, compañero. Ah, xa estamos, vale, veña. Boa noites. Boas noites. Moi boa noite, como estás? Eu ben. Tú estás ben, non? Eu sí. Perfectamente sentado. Pero bueno. Tú perfectamente sentado. Pero estar ben, non? Sí, sí. Vale. Como te chamas? Bueno, meu nome é Paio. Perdón? Paio. Perdón? Coño, indo para ir para o aeroporto hai un sitio que se chama San Paio, pois eu ainda non teño o santo. E chamaste Paio? Paio, exactamente. Non, en serio, en serio, como te chamas? Paio. Ah, Paio, vale. Sí, todo o mundo me pide o carné por eso, pero bueno, eche así. Están te escoitando, Herdeiros da Cruz? Contanos a túa anécdota, a túa historia, a ver se lle gustou ou non. Vamos a ver. Esta é unha historia que, bueno, en certo modo, pues igual pode parecerse a unha das cancións de Herdeiros da Cruz, na verdad. É bonito que o digas ti eso, sí, xa, no, de entrada, é bonito. Bueno, pois, bueno, o tema é que, bueno, eu fago navegación tradicional, navego en Dorna, esas cousas. Entonces, despois de toda a Santa Semana preparando a regata, vamos a ver por onde veñan as corrientes, por onde ven o vento, por onde vai vir o enemigo, por onde nos podemos meter. A ver. Enrollase moito. Viñeu, porque podes imaginaros unha canción que empeza. Iba eu nunha Dorna, fago unha vez a Dorna. Estaba preparando. Colgaste dos santos. Hai que dicir unha cousa, empezou mal, porque se xa o fixemos, non vamos a facer o mismo tema. Vamos co segundo, a ver, xa hai má suerte. O que fixemos? Eu dinlle para poder ayudar vos cando queiredes. Vamos co segundo. Segunda, neste caso. Como cambian os corpos, verdad? Como cambia... Hola, compañeira. Hola, que tal? Como te chamas? Chámome pola corda, Elena. Pola corda, por teléfono. Elena. Elena, escoita ante Herdeiros da Cruz. Pois, a ver, eu non sei se é unha canción, unha historia moi apropiada para os Herdeiros da Cruz, pero eu, a primeira vez que usei tanga, pensei que era o ancho pa atrás e o estreito pa diante. Entón, fui a primeira infección real que eu collín, pensei que era de orina, pero fui do cordón da tanga. Foi real. Ei! Foi bo, foi bo, eh? Ese é bueno, non? Ese é buena, que sería o estribillo, sería como la tanga, vaya tongo, non? Que pasada, tío. Que bueno. Ese sí que é para facer un... Oye, iba a dicir noraboa. Tampouco é eso, pero... É que non é a sensación. Apuntámoslo, non? Apuntámoslo, máis eu creo que merece que levar de premio unha tanga de Herdeiros da Cruz que temos e que ven con instruccións para evitar problemas. Vale, un aplauso para ela. Ben, eh? Pero, ole, non lle preguntaste cal era a sensación que sentía ao invertir o... É que, sabes que... O artilugio! É que preguntaste, podes falar con eles. É mellor non falar máis deste tema, non? Porque tampouco... Eu creo que é un tema que estuvo moi ben, pero... Pa que vamos a entrar? Pa abrir o disco. Vamos a ver que temos outro compañero, creo, por aí. A ver que nos depara o destino. Hola. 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 Que tal? Buenas tardes. Que tal, compañero? Como te chamas? Óscar. Como? Óscar. Óscar. Non usas tanga, non? Non. Non. Enrédaseme dos pelos. Non.
Óscar, vamos procurar que faga eu chistes. E escoítate, Heredeiros da Cruz. Vamos a ver, vou dicir a historia rápida, que se non aquí volcan. Non é aí, é aquí, é. Aquí, bueno. Fixamos unha apuesta, o típico reto que había que tirarse agua. Entonces era para tirarse en pelotas, o sea, despois era en calzoncillos. Ese día facía moito frío, entonces dixéramos os colegas, vamos os tres en bicicleta. A mala suerte miña que o de atrás, pois era, eu que sei, pois en vez de dúas pernas tiña unha. E os de diante levaban moito frío. Entonces collemos os tres na bicicleta e fomos hacia o muelle para tirarnos. O problema é que o de diante viu antes que nos o muelle e tirouse ele antes que nos. Entonces a moraleja é que quen ríe último non nada mejor. Pegámonos logo. Eu non me enterei de nada. Primeiro. No. Sí, es que yo estaba deseando, pero... No, me quedé preocupado con que había un hombre que estaba yo una perna. Quedé preocupado por eso. No, historia era boa para que contorne sin ansia por la vida ninguna. Quédanos un. Aparte que... Quédanos un, pa' un que nos queda, ¿no? Os grupos de rock no son de moralejas. ¿Verdad? No, moralejas. Son de Torrevieja, Alicante, más que la moraleja. Vamos con último, vale. Vamos con último, porque esta gente tendrá que marchar, que tendrás que madrugar mañana. Vamos con último. Ah, ten boa pinta, eh? No, verdad, porque a veces na inocencia... Sí, no, ¿dónde está? Agachas a maldad. A maldad, iba a decir ahora. Parece boa letrista, sí. Como sí, te chamas, compañeira? Chamome Noelia. Noelia. Bueno, eu vamos a contar unha historia de amor. nada, que... Perdona, Noelia. Non sei que che quería dicir, Toñito. Non, preguntaba se usa tanga, que é a primeira pregunta. Se lo va a ver posto, non? Pero que se pregunta. Cando queira, Noel, perdona. Sí, pero tranquila que non te enseño, eh? Pois nada, unha historia de amor. De que, como coñecín a unha das persoas máis importantes, era onde eu traballaba, en Castriz, pois ali enamorei-me dun rapaz, e nada, que... No. Iba ben, eh? Era un tema de amor. Era amor, un tema de amor. Claro, tiña que pensar por sexo, claro. Para Ale Subago. Para Ale Subago, si é de amor. Para Ale Subago. Aparte, non nos iba a enseñar a tango, o sea que... estaría aquí toda a noite falando con vos e dicindo tonterías, que ao final é o bonito desto. Non era boa polo superfama, que agora todo o mundo... Esperemos que o visiten as redes, non? E que vexa o videoclip e que vai aos concertos, que van tocar todo bravo como mangas de gays.